son Xosé Manuel e vos quero presentar unha nova mazurca, a mazurca do chichón. É un bonito exercicio para gaiteiros, para practicar novas formas de dixitación, é un bonito tema para tres gaitas, acordeón e percusión, e soa francamente divertido. Suscribidevos a miña canle se vos gusta, esta é a mazurca do chichón.